Boa tarde, moitas grazas por asistir a esta presentación de Ítaca de María Besteiros na Librería Cartabón. Moitísimas grazas á Librería Cartabón unha vez máis por acollernos nesta súa nosa casa, e moitísimas grazas a Carolina Sertal por acompañarnos, por ter tanto interese neste libro, pero tamén tanto interese no libro galego en xeral, non? María Besteiros é unha autora viguesa, doutora en Filoloxía Galega, fixo a súa tese sobre a maternidade na representación sobre a representación da maternidade na literatura galega, e publicou o seu primeiro libro no ano 2003, o gañar o premio Lorenzo Baleirón, un libro titulado O Zoonose, non? Que é un libro de poemas. Publicou no 2015 Nin Pombas Nin Flores. No 2015 de novo A Lista da Compra, publicado pola editorial Galaxia, e agora publica a súa primeira novela, polo menos a primeira que coñezamos, que foi finalista do Premio Xerais, non? Para nós é moi relevante o feito de que fose finalista do Premio Xerais. Concedémoslle unha importancia preferente, para nós, como ben sabedes, o premio máis importante da editorial, pero creo que é o premio que ao longo do tempo se gañou o dereito por continuidade, por empaque, gañouse a capacidade de ser o premio de referencia da literatura galega, e para nós o feito de que fose unha novela finalista é moi relevante, non? Este ano quixemos publicar en xaneiro, decidimos adiantar un pouco as datas en que estábamos publicando as finalistas, e o ano próximo volveremos a adiantala, publicarémola en novembro xa, tendo en conta que o Premio Xerais sai en outubro, pois dá conta, digamos, da nosa intención co premio, non? E da proxección que seguimos querendo darlle o premio, non? Ítaca é unha novela sobre a maternidade e sobre a perda, non? A partir da morte perinatal, que aí está a perda, escrita con perspectiva de xénero, e que bota man dun marco referencial que é a Odisea, non? A Odisea e do mito de Penélope, non? Que, como sabedes, pois é un clásico da literatura universal, non? Un clásico moi relido, un clásico moi visitado por a literatura, e que aquí ten unha perspectiva moi original e tamén bastante innovadora, non? Na propia cuberta do libro, eu creo que quería resaltar a cuberta, non? Porque podedes ver esas pegadas, que son unhas pegadas moi especiais que nos mandou María, e que está envoltas con este diseño que acolle, que crea esa atmosfera, e creo que esta cuberta xa dá idea, digamos, envolve xa da idea do que nos imos atopar na novela, non? Polo menos, desde logo, sí, da atmosfera que imos atopar na novela, non? Probablemente non do argumento, pero sí da atmosfera que imos atopar na novela. Efectivamente, é unha novela que ten un potente carácter poético, non? Pero na páxina 16 da novela, e isto quería lelo, hai unha frase, está facendo un listado de cousas, non? Hai unha frase que di: a cartolina coas pegadas de manciñas e pés, non? Aquí están os pés, non están as manciñas, pero é unha referencia directa que está dentro da novela, pero realmente é unha referencia ao longo de toda a novela, de principio a fin, non? Como decía, está escrita con enorme sensibilidade poética, ten unha forza poética moi grande, cun extremo cuidado pola palabra, polo significado da palabra, polo ritmo e a sonoridade da palabra que está presente ao longo de todo o libro, e é ademais unha novela profunda e unha novela conmovedora, non? Unha novela que nos fai mergullarnos en lugares que non sempre son cómodos, non sempre son agradables, e é certo que non está exenta de dureza. Hai unha parte incómoda, hai unha parte dura, hai unha parte difícil na novela que evidentemente hai que plantexar, e as boas novelas son capaces de plantexalas como fai esta novela, e quizáis por iso tamén pode resultar perturbadora, non? Pero, sobre todo, provoca reflexión, non? Que é algo moi importante, non? É dicir, cando lemos unha novela non só temos que conseguir que esa novela nos guste, non? É dicir, ten que gustarnos a novela, bueno, ten que ser a novela que consiga que nos guste, non? Pero ten que gustarnos, sino que ademais xa é unha maravilla se é capaz de
digamos, situarnos contra a parede e facernos reflexionar, facernos pensar, non? E eu creo que esta novela así o consigue, non? E ademais ten unha enorme capacidade de empatía, non? Ten unha gran empatía coas persoas que leen, non? E iso tamén é algo moi importante. Estruturalmente é unha novela dividida en capítulos moi curtos, breve, a propia novela é unha novela breve, está relatada desde continuos saltos temporais, do presente ao pasado. A novela ten 142 páxinas, dicir que é unha novela tamén de lectura rápida nese sentido, porque non é extensa, pero xogando cunha palabra parecida, non é extensa, pero sí é intensa, non? Dicir que cando lemos sí que nos, como decía antes, nos mergulla nunha exploración da identidade, que é unha exploración que se fai a fondo na psicoloxía da protagonista, que é Penélope, esa Penélope da Odisea, desta Ítaca tamén, que é unha Penélope dolorida, unha Penélope magoada, unha Penélope esgazada polas feridas do corpo, pero tamén e moito polas feridas da alma, non? Que probablemente son as que máis doen moito máis que as físicas. Por iso, a única épica posible nesta novela, a única épica presente, é a desa muller que é capaz de sobrepoñerse ás circunstancias e loita para atopar a súa propia liberdade, non? Que a procura é a viaxe que a protagonista realiza nesta novela, non hai outra viaxe, non? Os personaxes son a propia Penélope, os personaxes da novela son moi poucos personaxes, non? Pero son personaxes, como decía, moi ben caracterizados, e a propia Penélope, esa Penélope maltreita, que ten o útero estirpado, que, bueno, en certa medida quere chegar a Ítaca, aínda que di algo así como que Ítaca é lume, non? É dicir, que non lle interesa Ítaca, interesalle outra Ítaca, non? Que é a súa propia felicidade, non? Esa Ítaca que en realidade persigue, non? Está tamén Telémaco, que é o seu fillo, sempre está aí a beira da nai, ademais coidándose mutuamente, non? Un ao outro, non? Coidándose mutuamente, e silenciosamente, que tamén é algo importante, relevante, que percibimos. Esta tamén é unha novela de silencios, non? Percibimos o silencio, sentimos, cheiramos o silencio, non? E logo está Ulises, que está ausente por decisión propia, e casi sempre está invisible, non? Casi sempre está invisible, non? E estes son os tres personaxes. Evidentemente tamén está aí a presenza constante, continua, está aí o cuarto, está aí a dor, está aí a presenza dese bebé que morre no parto, non? Que era unha nena, non? Sempre está aí, pero en definitiva estes son os personaxes que marcan o itinerario da novela, van marcando a través do seu comportamento, pero tamén a través da evolución, do que van sentindo, do que imos percibindo de cada un deles, non? E de como afrontan a situación cada un deles, non? Así que, efectivamente, esta é unha novela sobre a perda, non? É unha novela sobre a perda, sobre todo unha novela sobre a perda, pero, como decía antes, hai outros temas, non? Por exemplo, un tema non central, ou en todo caso un tema que se intúe, é o tema da violencia nos quirófanos, non? Que é un tema que podemos intuir que pues, moitas veces exercida por persoas profesionais que probablemente non se decaten da violencia que exercen, pero que é algo que curiosamente está aí e que se está rescatando, se está poñendo de relevo na literatura galega, non? E aí hai unha coincidencia con unha novela recente tamén de Alberto Mancebo, que está protagonizada por unha muller que se titula Indolente, onde tamén está a violencia obstétrica reflectida e pensada, non? Polo tanto, está ese tema, hai outros moitos temas, a depresión, lógicamente, a presión social tamén está aí presente, non? Esa procura de identidade, a relación de parella, as relacións familiares, son outros dos temas presentes, non? Pero o centro inevitablemente é Penélope, non? Penélope é todo, é o centro, é a viaxe, a propia viaxe é Penélope, aquí non hai outra viaxe que a ela, non? Polo tanto, a única espera que Penélope realiza é a espera que ela mesma se marca, a espera que ela decide facer, non hai outra espera, non? E remato xa, que xa me estou estendendo demasiado, é importante que elas conversen e falen. É unha novela, como decía, sobre a maternidade, sobre a perda, sobre a dor, sobre a depresión, sobre a superación, sobre a violencia máis invisible, sobre a maternidade, sobre a identidade, pero sobre todo
é unha novela que é unha excelente novela para o catálogo de Xerais, estamos encantados de tela, e ademais é unha excelente novela para a literatura galega, e creo que nese sentido debemos felicitarnos porque a literatura se engrandece precisamente con novelas como esta, non? É unha novela que conmove, que nos fai estremecer, que nos fai empatizar, e iso tamén é relevante, e que nos pon na pel dunha muller que a verdade é que todos deberíamos ser algunha vez na vida. Nada máis e moitísimas grazas. Sí. Vale. Bueno, primeiro quería dar grazas, levo desde que se publicou a novela dando grazas porque hai un montón de xente que me escribe, que me manda fotos, entón creo que o que máis dixen este mes e medio foi grazas, así que pues, tamén quero empezar dando grazas pues, a todas por vir, a Maribel por deixarnos a libraría, parabéns polo aniversario tamén. Despois tamén o xurado do premio que decidiu que quería que a novela se publicase, a toda a xente de Xerais que tivo algo que ver en pasar dun Word a un libro, pois desde corrección, maquetación, edición, distribución, todo o mundo, as librerías que o venden tamén. E quería empezar falando do que supoño é o tema central da novela, que é a morte perinatal. Entón quería empezar por iso, porque sen ese tema non habería novela. Tamén é o tema que incomoda, como dicía Fran, entón pois creo que hai que empezar visibilizando e falando diso. Entón vou intentar facelo dunha maneira coherente, pequenos apuntamentos que teño sobre o tema que quero transmitir. O que pasa que é un tema que ainda teño bastante ennovelado no sentido de novelo, entón igual me bailan un pouco e me desorganizo. Entón, o que quería dicir era que esta novela nace porque o luns fai 10 anos que morreu mai, que era a miña filla, e morreu no parto, como lle pasa a Penélope, un accidente obstétrico, que foi un prolapso de cordón, non se podía saber. Entón, pois moito do que se conta sobre o tema no libro é experimentado en corpo propio. Penso que houbo neste tipo de mortes hai moitos detalles que a invisibilizan, entón a min iso enfadoume moito, aparte pois, de toda a dor que podedes ler no libro. Por exemplo, detalles como pois que non houbese ningún seguimento médico. Eu saio do hospital despois dunha cesárea e nunca máis ninguén me chama, nin me pregunta como estou, nin se controla se eu estou levando ben o do, se é patolóxico, se non se sabe. Teño que buscar eu axuda e respostas todo pola miña conta. E despois tamén a nivel social e mesmo familiar hai frases que están recollidas no libro que eu escoitei literalmente, pois como es nova, podes ter máis, xa tes, que claro, eu penso que ti non vas a un tanatorio e lle dis unha muller que acaba de enterrar o seu home, muller, podes ter outro. Nin sequera se o bebé, en vez de morrer ou nacer, morre con 2 anos, lle dis, aínda es nova, podes ter máis. Só se fai nestes casos. E ademais, a nivel legal, que penso que iso tamén foi o que máis me enfadou, porque a xente pode reaccionar así por medo, por tabú, porque non queren enfrontarse á dor, igual non queren falar dese tema por se acaso ti non o levas ben, non? Pero legalmente, que xa é unha legislación en frío,
iso para min foi o peor, porque eu, por exemplo, pois un bebé que naceu na semana 40 de embarazo máis 4 días, que pesaba 3,5 kilos, e resulta que ten que ir a anotarse a un legajo de abortos, que lle chaman así, porque para a legislación non é unha persoa porque non respirou ningunha vez fora do útero, pois claro, non? E ademais está inscrita como feto de, nin sequera poden poñer o seu nome, os seus apelidos. Naquel momento sí había unha legislación, aínda non estaba en vigor, pero sí estaba aprobada, e sí que se permitía que figurase no legajo, pero con nome e apelidos. Pero dependía da vontade do funcionariado. Esta funcionaria dixo que non, que dime ti que lle importaría, non? Entón era, xa estás nunha situación delicada e como, veña, imos complicalo aínda máis. E claro, despois, como non figura en ningún rexistro, cando eu, que trouxen o libro de familia e todo, cando eu, 2 anos despois, teño outro neno, eu aí que xa estaba, porque claro, cando a funcionaria di que non, pois ti tamén estás nun momento que igual non estás para encima poñerte a discutir, pero cando xa pasa un tempo, igual xa sí. Entón eu o que fixen foi na páxina do libro de familia que lle correspondía a mai, grampeei o seu certificado de defunción, que tamén pon como feto, non ten nome nin nada, pon feto de María, para que o meu seguinte fillo estivese no seu lugar, non no de mai. E tamén iso foi, por sorte, chegar ao rexistro, a muller do rexistro dicindo non sei se podo facer isto, chamando ao xuíz, e o xuíz di, sí, podes. E digo, bueno, pois menos mal que hai alguén cun pouco de humanidade, entón no rexistro estamos así. Por sorte agora xa se pode inscribir desde o 2023, xa permiten, pero bueno, tampouco o funcionariado está moi o día, poñen problemas, entón tens que mentalizarte para facer ese trámite. O tema é que non é que borren a existencia dunha persoa, é que tamén están borrando os meus 9 meses de embarazo, a miña cesárea, o meu puerperio, a miña lactación, todo iso tamén desaparece. Entón, claro, a min iso enfádame, e a maneira que eu teño de procesalo, pois porque escribo, pois é escribindo. Entón, pois, aproveitei pois as ferramentas que eu tiña literarias para poñelo por escrito, poñerme nesta situación de invisibilidade Penélope, con máis invisibilidade, como era a morte perinatal, e o obxectivo era, pois, procesar esa dor, ese enfado, e ademais, pois, estou moi contenta, aparte de pola portada, que é o pé de Mai, pois nos créditos tamén está contada un pouco a historia real, porque se especifica que pois a pegada foi impresa por Marta, que está aí, por Marisol, que é outra matrona de Ourense, porque isto foi en Ourense, e ademais figura Mai co seu nome e cos seus apelidos. Entón, pois, para min iso, porque claro, eu son de escribir, entón para min tiña que estar negro sobre branco o nome. E aquí está, ademais nas dedicatorias tamén está Ana, que foi a primeira persoa que eu lle envío unha mensaxe, nada máis subo a planta dicindo morreu Mai, e foi a primeira persoa que leu a primeira versión da novela, e curiosamente Mai naceu e morreu o día 3 de marzo e ela o 2 de marzo, e desde entón ela di que tamén naceu o 3 de marzo e todos os 3 de marzo me manda unha foto dun cachiño de tarta porque se acorda de Mai. E tamén está dedicada para David, que foi o xinecólogo, que tamén está aí, que foi o xinecólogo que me operou e que pois despois xa quiso ser outra historia, tivo un papel moi importante no que pasou despois. Entón, claro, estou moi contenta porque
teño a sensación, eu, pois, cando recibo as copias do libro na miña casa, quedo así impresionada, porque é como eu tiña o obxectivo de visibilizar a mai e que non morrese dúas veces, que sería a súa e a miña, porque unha vez que morro eu, quen vai recordala, non? Se está por aí escondida, invisible. Entón agora xa sei que está aquí e que cando me mandan fotos do libro eu vexo o pé e digo, pois vai viaxando, chega por aí. E nada, só iso un pouco tamén encaixa coa importancia que para min ten a literatura para todo, porque hai, non sei se lestes As nais non, de Catixa Aguirre, que é unha novela maravillosísima, e ela fala así un pouco de que cando morre unha persoa maior, pois todo o mundo recorda o que fixo. En cambio, cando morre un bebé, o único que tes é a morte, porque non tes vida que recordar. Entón, coa literatura non podo resucitar, pero si podo crear unha historia. Entón, pois mai anda por aquí e anda tamén no libro de Emma, que tamén ten un capítulo que fala de mai, hai un texto que escribín eu dos primeiros cando morreu, e entón, pois, moi feliz de, polo menos, poder ter o libro xa e que poida chegar por aí. Todo o mundo xa coñeza a mai, co seu nome, cos seus apelidos. Pois imos iniciar unha pequena conversa bueno, para convencervos do bo que é este libro, eu creo que é o mellor é que vos lea un fragmento. Escollín a que foi, sen dúbida, a miña páxina favorita e creo que é unha boa maneira de comezar. Pido que o camiño sexa longo e cheo de experiencias. Non atopo os monstros que non habitan dentro da miña alma. Pido que se conxele este segundo, que nunca chegue Ítaca, porque Ítaca é fume. Pido quedar coa experiencia dela na miña, na pegada súa no meu corpo, na vida que compartimos, na viaxe, sen saborear os segundos de existencia, que deteñan, sempre viva, a túa vida na miña. Que non saia xamais deste corpo que xa non é sen ti. Sempre Ítaca na miña mente. Chegar a Ítaca é o meu destino. Con esta lectura quería comezar preguntándolle un pouco pois a María de que maneira xorde esa idea de empregar o mito de Penélope, que ten especial protagonismo e tal e que comentaba Fran, un recurso que está moi presente na literatura, pero bueno, neste caso, con esta temática, pois comezar por aí. Pois eu creo que foi pola invisibilidade sobre invisibilidade. Bueno, ademais por todas as lecturas e relecturas que hai de Penélope, que eu pois coñezo pola miña formación. Entón interesábame a figura de Penélope como invisible, pero tamén me interesaba os novelos de Penélope, o que era a imaxe do novelo, porque para min é como case como unha posición fetal, non? Como un feto aí ennovelado, e como van saindo diferentes fíos visibles e invisibles que están por todo o libro. Entón era o que a figura de Penélope por invisible, pero tamén ese novelo 9 do poema de Cunqueiro, O retorno de Ulises. Entón, é como que tiña todo iso na cabeza e o facer, claro, ademais estaba facendo a tese sobre maternidades, como que eu ia facendo a tese, pero se me ia facendo a novela, conectando cousas e tamén me chamara a atención, non? Porque Rosalía de Castro, non sei se sabedes, que tamén tivo un parto dunha filla morta, uns meses antes morrera o seu fillo pequeno tamén nun accidente. Ela estaba embarazada, entón as súas dúas experiencias con maternidade son terroríficas. Cando estaba investigando para a tese, lín varios textos sobre Rosalía que falaban do pai, que falaban de Munguía, entón eu dicía, pero por que non me contades tamén esta historia? Como estivo ela despois disto? Que fixo? Como falaba destes fillos?
Entón creo que se me xuntou todo, non? Como esas invisibilidades e dixen, pois, imos poñer a Penélope invisible nunha situación de maior invisibilidade e ademais que era moi boa familia, non? Porque tiñas a Penélope, tiñas a Ulises e tiñas a Telémaco. Entón tamén me gustaba moito esa estructura de tres e como podían definirse cada un, como podían relacionarse nese triángulo. Entón era como a familia perfecta para isto. Claro. Bueno, falamos moito de Invisible. Eu, para min, persoalmente, sen ser nai, conectei moitísimo con esta novela, basicamente porque penso que nesta novela está o que non se fala, que a día de hoxe, malia que avanzamos pois dende o feminismo, con respecto a temas de protocolo na sanidade, que queda moito por facer, violencia obstétrica e demais, creo que hai poucos libros que recollan desta maneira algo do que hai que nomear, no? Como é, pois neste caso, a morte perinatal, o do. E creo que o falamos nunha entrevista, esa entrevista ten algo de trampa, pero falámoslo nunha entrevista, dicíamos que a literatura non ten por que ser unha ferramenta, servir para algo, pero que neste caso sí, eu creo que sí que serve para moitísimas familias, moitísimas mulleres que ao mellor atravesaron esta experiencia ou outras semellantes, e que ti de alguna maneira estás nomeando, polo tanto, poñendo esa realidade aí presente. Entonces, bueno, se nos podes contar un pouco, bueno... Claro, que a literatura non ten por que ter ninguna función máis que a propia literatura. Entón, ti podes ler un libro e, pois, está ben escrito, pásalo ben, o que busques en cada momento. Pero, claro, é certo que se visibilizas temas pois que están menos tratados, claro, pois podes conectar con xente, porque se eu hai 10 anos tivese este libro, porque eu o primeiro que fixen cando cheguei a casa despois da cesárea foi meterme en internet e buscar historias de mulleres na miña mesma situación para ver como se sobrevivía. E non había, creo que atopei 2, 3. Había máis de abortos nas primeiras semanas, nos primeiros meses, pero no parto case non había. Entón eu, pois claro, pola miña formación e porque escribo, sempre busco na literatura poder identificarme, pois ver como outras persoas procesan algo que me está pasando a min. Entón, claro, non había. Pero tampouco escribín co obxectivo de quero que outras mulleres se poidan identificar. Non, era o obxectivo meu de teño este enfado, teño esta invisibilidade e quero volcalo nun libro porque é a miña maneira de procesalo, non? Outra persoa igual fai unha asociación ou unha viaxe, non? Pero é a miña maneira. Comentaba a Fran ao principio, non, que podemos intuir, ademais dese tema central, outras, como pode ser, pois, dende a violencia obstétrica, a ausencia dun pai en momentos importantes, que non quere dicir tampouco que teña el a ausencia de dor, non? Pero, bueno, que sí, eses silencios dos que falaba Fran, ser nai nunha idade avanzada, tamén me parece moi interesante. E aí eu creo que de alguna maneira se vai facendo unha novela moi redonda. E non sei se foi premeditado e tocar de algún xeito todos eses paus que complementan a temática central. Non, eu tiña a idea de partida, unha vez que decidín que era Penélope, Ulises, Telémaco e o que ia pasar, que ia ser que ia morrer a bebé, ademais no parto, iso que tiña claro, e sabía como quería que fose o final. Iso grazas a Ana que mencionei antes, que me recomendou por que non probas escribir desta maneira? E dixen, vou probar. Entón, tiña como o inicio e o final sí que os tiña claro. E despois simplemente deixei medrar os personaxes. Empecé a pensar, non, como
como chegarían a esa situación, como actuarían, cal podía ser a relación entre eles. Entón empecé a escribir pois dunha maneira fragmentaria, que iso tamén sí que foi moi consciente, moi novela curta, fragmentos, porque era o que máis me gustaba ler nestes últimos anos, e o que máis leo. Ademais que a mí me gusta que haxa como un salto para diante, para atrás, e que a persoa que lee teña que facer como certo traballo de reconstrucción, non? Entón, a verdade é que non busquei, claro, sabía que o falar dunha morte nun contexto hospitalario, algo de violencia obstétrica, pois, por desgraza, é inevitable comentar, porque son prácticas moi estendidas aínda. Pero tamén o que, cando os personaxes empezaron como a interactuar entre eles e a medrar, tamén apareceron como moitos fíos invisibles, non? Era que había como moitos novelos e fíos invisibles entre o que os personaxes mostraban, como se relacionaban cos demais, e o que na realidade estaban eles pensando, non? Por que facían o que facían. Entón iso tamén me interesaba moito, esa exploración da comunicación, o que se di, o que non, que leva a xente detrás, e as súas accións fanse por cousas que non vemos, que non din. Entón son todos eses novelos invisibles que tamén me interesaba que estivesen por aí polo libro. En esta viaxe tamén hai un punto de inflexión, creo eu, que se pode, bueno, nos percatamos moi ben del. Empeza, claro, con moita dor, pero logo remonta de algún xeito, non, cara a un final algo máis luminoso, cando Penélope emprende esa propia viaxe, que eu xa lle dicía ela, me recorda moito, non, a ese eu tamén navegar de Xana Torres, e María me decía, bueno, e eu tamén fracasar, que tamén é un apuntamento importante. Entonces, aí quería que podemos falar, non, un pouco de como camiñas cara ese final, un pouco, que é como unha aperta igual a esas familias ou mulleres que eu sabía que tiña que haber unha... En canto os personaxes empezaron a moverse, eu sabía que tiña que haber unha viaxe de Penélope, porque estabas no espello da Odisea e da viaxe de Ulises, non? Entón sabía que quería unha viaxe, pero quería unha viaxe máis interior de recuperar a propia identidade que exterior de ir conquistar terras para ter poder, que son pois as historias estas típicas dos heróes, non? Entón, sí que quería esa viaxe que, claro, ao final sí queda como certo alivio, non? De onde empezas a onde acabas. Tamén me parecía importante porque cando eu estaba escribindo o libro, digo, se escribo o libro, se teño aquí o libro, teño que rematar cunha certa esperanza, non? Porque estou aquí, estou viva, son capaz de facer o libro, non? Entón, claro, sí que notaba que ao final tiña que ir un pouco por aí, non? E, bueno, logo de escribir toda esta viaxe, chega un día unha chamada, non? Que, ou bueno, te enteras, non, de que era finalista dos Xerais. Contanos ese momento, porque tamén foi moi luminoso. Pois a cousa foi que eu tiña o libro escrito de había tempo, e a verdade é que non me atrevía, porque eu son moi perfeccionista, entón non me parecía que estivese o suficientemente ben. Eu sempre lle buscaba defectos. Entón non me atrevía a enviar aos Xerais, e que nin de broma, digo, onde vou mandar aos Xerais? En un momento así de proactividade, dixen, telo acabado, mándao, hai que facer algo con isto. Entón mandeino sen ninguna expectativa, porque eu, claro, na miña negatividade pensaba, bueno, van a empezar a ler, vai parecer moi duro, e van dicir, non, mira, aquí queda, non?
Entón, a verdade é que non tiña ninguna expectativa. De feito, cando saíron os finalistas, eu nin os mirei, non estiven pendente para nada. E resulta que o día seguinte, de casualidade nas redes, vexo que anunciaban os finalistas. E digo, bueno, vou xa acabar con isto, xa. E cando vexo que eu era finalista, digo, non pode ser. E vou ao caderno onde teño anotado o lema, porque non era o título, non? E digo, ostras, pois entón, era de non crelo, digo, non pode ser, non, que me estás contando? Imposible. Entón, claro, pois esa semana foi de montaña rusa, onde teño posibilidades, claro que sí, son 3, pois mira, teño aí 33%, tal, nin de broma, non, que dis, onde vas, tal, así, toda a semana, dándolle 200.000 voltas, fatal, non volvo, se me presento outra vez, non volvo a mirar a os finalistas, pero nin de broma. E claro, e ao final, cando é o día que sabía que tiñan que chamar, pasa tarde, non me chaman, digo, ves, xa sabía eu, entón eu estaba... que fixen? Claro, digo, agora a ver que fago, e mandelle o Word a Emma Pedreira, e dixen, tía, leti o libro, a ver que cambiarei algo para mandar outro premio, ou xa paso del, que fago, tal. Isto foi un venres, o sábado tiña que ir a Ames, que gañara un premio de poesía, e cando estou ali estou co Cajarabille e con María Canosa, e non sei por que sae o tema, e digo eu, pois eu quedei finalista, e dime o tal, non serás ti, porque din que o xurado di que tes que sí que cho van publicar. Digo, que dis? Ensinoume no móvil, e claro, flipando, eu xa ese día xa non pode ser, non o creo. E xa o luns recibín a chamada de Fran e digo, pois que ben. Avanti, non? Claro, non vou dicir que non. Bueno, tamén un pouco, aí falábamos da poesía, a poesía está moi presente, e bueno, tamén a perspectiva feminista, entonces aí podemos tocar, se tal, comentar un pouco, non, que ti decías que non o faz con conciencia, non, esa perspectiva feminista está en ti, pero bueno, claro, a importancia de o mellor tratar esta temática con perspectiva de xénero. Claro, é que non a podería tratar con outra perspectiva, porque é o que penso é como penso, entón non podo forzar outra perspectiva. Isto é así de simple, non teño tanta capacidade de imaginación. É o que se lee é o que hai, non? Entón non podo comentar outra cousa nese tema. Pois xa desde a carreira xa empecé a traballar sempre investigación, textos de mulleres, a tese sobre maternidade, a miña orientación de sempre, e sempre o que máis me interesou ler textos escritos por mulleres, porque penso que hai moita perspectiva masculina xa, non quere dicir que non lea textos de homes ou que non me gusten, porque sí que me encanta, e de feito o novelo 9 de Cunqueiro penso que hai aí algo tamén, pero claro, sí que penso que é o resultado de todo o que levo lido e acumulado, pois pola miña formación e o meu interese nese tema. E sobre a linguaxe poética tamén? É que son así de dramática. Eu intento ser máis aséptica, pero non me sae, teño que seguir intentando. Está moi ben, vamos, que ademais moita xente está conectando moitísimo coa novela. Sí, sí que me sorprendeu, porque claro, pensaba iso, non, que ia ser como é moi duro, tal, pero claro, pode ser que unha linguaxe poética sí que axude a conectar ou a ver o tema doutra maneira, non? Igual con menos poesía era máis brusco ou custaba máis esa conexión, non o sei, pero claro que
pois tamén escribo poesía, entón sae Sae natural. claro, non o busco. E, bueno, aínda que estamos presentando esta, é inevitable preguntar se estás traballando ou non noutras cousas, se teremos máis... Pois non podo adiantar moito, pero nuns meses vai haber outra cousa publicada. E sí que estou traballando nunha... Ademais, é que o problema que teño é que así como son eu moi organizada para todo, para escribir é todo o contrario, entón teño como moitísimas cousas empezadas, en rematar, teño un par de contos, un de adulto e outro de infantil, esperando a miña ilustradora favorita. E despois teño tamén unha novela que continúa falando de saúde mental. Vale. Bueno, pois non sei se igual podemos abrir aí unha quenda de preguntas, se vos apetece conversar a vos con María, non? Aproveitade que non saio moito da casa, un día que estou aquí. Se ninguén pregunta, pregunto, Aí, dalle. Pero hai que preguntar, que hai moito que... Bueno, eu quedeime con moitas ganas de darche os parabéns, porque, bueno, cepillei a novela nun día e medio, e ademais é que engancha dende o principio, porque comeza, penso eu, cunha carga poética moi grande, no? E evidentemente tamén emocional, e por suposto, pois, o mito de Penélope, que todo o mundo coñecemos, e esa adaptación, no? Porque o tema do perinatal, así como o tema do aborto, sí que está moi abordado na literatura, o tema do non, e penso que é imprescindible, no? Precisamente polo que comentabas. Entón, nada, era para preguntarche un pouco polo cuarto, porque no mito sí que o cuarto de Penélope ten ese significado da espera, no? Metafórico totalmente e tal, e neste caso tiña eu varias opcións, no? Porque un tema era a fuxida, pero en todo caso é unha fuxida cara adiante, no? cara unha mellora. Polo outro lado é como deixarlle ese espazo ao fillo para que aproveite as horas no seu talento, na súa creación. Entón, cal consideras ti que sería a maior metáfora dese cuarto? Para min sería, porque tamén lle quixen dar protagonismo aos espazos, entón tamén hai moitos comentarios sobre a casa, porque claro, tamén estamos vivindo nun espazo que se vai adaptando á nosa vida ou nos a esas paredes, non? Que poden pasar as dúas cousas. Entón, sí que me interesaba que houvese ese cambio e que case fose como unha presenza da nena e do que lle estaba pasando a Penélope na casa, non? Algo que se puidese tocar e ver e que tivese aí o seu protagonismo. Os cambios que vai tendo ese cuarto, que son varios, van contando tamén un pouco a historia deles tres. Sí que me apetecía que ao final quedase convertido nun espazo creativo, porque en certa maneira eu estaba utilizando a arte tamén como alivio ou como queiras chamar, non? Entón sí que me interesaba. E transformar tamén ese espazo de espera, no? da muller que a espera polo home como ese espazo, no? de arte, de creatividade, de transformación. Sí, era un pouco abrilo, porque era como ter ao principio unha Penélope como moi pechada, moi ennovelada, non? Moi sobre sí mesma, sen poder atender a nada do redor. E despois, claro, cando ese cuarto é arte, non? É como un estoupido e tamén un exterior, non? Entón había como ese cambio. Pero bueno, ben que me digas que che gustou, porque quedei preocupada, porque puxeras en redes, teño un libro aquí na mesa de noite, e despois non puxo nada, digo, non lle gustou, e non sei nada. Claro. Encantoume, de verdade. De verdade. Bueno, alguén máis que se anime por aí? Ou María, ti se queres comentar algo máis? Que non faláramos? No, creo que xa falamos.
María, como pudiste salir da depresión que imagino que foi potente? Claro, hai que dicir que, bueno, se vos fixades, o libro é como o primeiro ano. Conta un pouco o primeiro ano, que eu pensaba que unha vez superado o primeiro ano era como, pois xa está, non? Ou seja, xa o teño controlado, que guai. E non necesitei psicólogo, non necesitei nada, que ben, pero resulta que o peor foi despois. Entón, claro, aí pois hai un diagnóstico e hai xa unhas visitas a un psicólogo de maneira privada, porque pola pública era imposible. De feito, o médico simplemente deume unhas pastillas que eu non podía tomar porque eu teño moita hipersensibilidade cos medicamentos. Eu tomo isto, eu tomo un frenadol e morro, ou seja, que vou tomar somníferos e cousas así, non podo. Derivoume a psiquiatría, nunca me chegaron a atender en psiquiatría, chamoume unha psicóloga, bastante desastre, fun unha vez, non volvín, entón despois pois, busquei eu pola miña conta unha psicóloga especializada en todo o tema perinatal, saúde perinatal e xestión do todo isto, a partir de aí, pero claro, é que no libro está como nun ano, igual da sensación como que nun ano xa se soluciona todo, son como exixencias de guión, non? Eu aquí tiña, interesábame o espazo dun ano porque tamén, claro, eu isto escribino no 2016, pasara un ano, tiña como esta versión de, pois xa ben, non? Xa está superado, pero despois o pasar o tempo foi cando, pois, tiven que pedir axuda psicolóxica porque empezaron a pasar cousas que xa verdadeiramente non controlaba, non? Entón, a partir de aí, con terapia psicolóxica, case un ano, resistencia. Tampouco, claro, intentar, pois iso, levalo, non? Me estaba lembrándome eu dunha hora en unha pregunta que falábamos, non, de, claro, isto foi hai 10 anos, habería determinados protocolos, etc. Comentámoslo xa tamén, si cambiou algo ou non, pero, bueno, sobre todo dende a túa perspectiva, o mellor, de que maneira se podería implementar, o mellor con pequenas cousas, pode haber grandes cambios, e non sei cales unhas opcións que o mellor para ti. Claro, que hai cousas que se poden facer que non custan cartos, non simplemente pois que haxa como un protocolo de actuación, porque a mí son moi, no parto son moi poucos casos, por sorte, todos os anos. Eu si que houve así cousas, por exemplo, o ingreso en planta de maternidade. Iso a min pareceume a maior violencia obstétrica que pode haber, porque é que o teu corpo reacciona. É que ti estás escoitando un bebé, o teu corpo está reaccionando. Entón a mí iso pareceme dunha crueldade, sabes, é como se che deixan todo o día nun bos de urxencias, dá igual, pero en maternidade é que non podes estar aí, non? Entón iso a min pareceume. Despois, detalles como pois a xinecóloga que veu darme a min a alta estaba embarazada. Pareceume como super pouco sensible, e ademais quedou na porta falando co auxiliar de trivialidades sobre o embarazo e o parto como 10 minutos, eu escoitando todo e dicindo, pero ningunha ten un mínimo de imos apartarnos. Claro. Cousas así, ou por exemplo, eu estaba xusto ao lado, o meu cuarto, dos ascensores do persoal. Os dos pacientes estaban no extremo oposto, tiña que facerme todo o corredor. A ninguén se lle ocorreu que cando me daban a alta me podían dicir sale directamente por aquí. Non, tiven que facer todo ese camiño, e viña unha muller que debía estar cunha inducción, que viña co gotero, tal. Eu dicía, Dios mío, é que oxalá desaparecer, porque é que esta muller o último que necesita agora é verme sair a min sen bebé,
ademais xusto ia vestida de negro por casualidade, non? Pero estaba super pálida, bueno, te imagínate o cadro, non? Entón, son cousas que non custa nada e que sei que teñen un protocolo xa, creo que no 2023, non sei, por aí, non? Hai un protocolo agora de atención a estes casos, pero claro, non sei se se implanta ou non. Xa. Porque eu tamén tiven sorte porque estaba Marta, que Marta chegou de Vigo a Ourense, cando eu entraba xusto no quirófano chegou ela, entón ela colleu o plan de parto, e todo o que eu tiña no plan de parto, pois intentou facelo, fixo as fotos, fixo as pegadas, Claro. todo. Entón tivemos a sorte de que estaba ela e que estaba David, estaba Marisol, que é a outra matrona, e toda a xente que estaba ali era como super respetuosa, super amable, entón buscaron que eu puidese ter todos os recordos posibles, non? Pero se non tes esa sorte, ti igual saes de aí sen ter nin sequera unha foto, ou, sabes? Porque ademais, claro, foi unha anestesia xeral, entón eu non podía pedir nin facer nada, non? Quedei un pouco o que, pois, a sorte da xente que estaba aí nese momento, non? Entón tiven sorte, pero non debería ser cuestión de sorte. Claro. Damos por fechado. Se ninguén máis se anima, pois nada, a mercar o libro e a lelo e a disfrutalo. Moitas gracias. Moitas gracias.